Sérvete tú. No, no, por favor, Javier, por favor. Tienes que me más de Empeza tú, veña. Bueno, boas tardes, señor alcalde, amigos, algúns de fai moito tempo que acabo de estar ahora con eles. Hai que subilo. Oíse ben? Non funciona, non? Aí habrá que darlle aquí o aparatillo. É para a cámara solo. Bueno, entonces, con que este aquí... Bueno, moitas gracias por estar presentes hoxe nesta charla que vamos a falar de Carlos Casares. Para min falar de Carlos supón facer un exercicio de obxectividade, porque non é fácil falar dun irmán, lóxicamente, sobre todo cando é un irmán moi querido como era Carlos para min, que tiñamos moitas confidencias, e aparte de que aquí igual me perdo un pouco na obxectividade, era bo e xeneroso, e polo tanto para min ten un significado moi importante. Eu vou a falar de aqueles espacios e aquelas persoas que influeron na trayectoria vital de Carlos e na súa obra literaria. Os espacios, pois, lóxicamente, son ali en donde el máis estuvo. Empezaremos, el naceu un 24 de agosto de 1941 en Ourense, na casa materna. A nosa avoa quedou viúva moi nova, cando a miña nai tiña 9 anos. Quedou con 6 fillos, 4 mulleres e 2 varóns. Ela non pudo atender aos fillos porque quedou con unhas depresións terribles que lle duraron toda a vida hasta que morreu, e fíxose cargo dos nenos e das nenas. Un primo dela que era cuengo na Catedral de Santiago, que se chamaba Faustino Pérez Congil, e era unha persona moi ligada á vida eclesiástica en aquel momento en Ourense. A familia da miña nai era unha familia moi eclesiástica. Os 2 fillos, os 2 irmáns dela, os 2 foron sacerdotes. Un deles, Faustino Mouriño, estuvo de párroco en Laza, en Allariz, e morreu aquí en Verín. O sea que eu teño experiencia de haber estado en Verín visitando ao meu tío, e de estar aquí neste edificio onde estaban os irmáns de La Salle, que viña con moita frecuencia a ver a un sacerdote, non sei como, un hermano, que se chamaba Don Félix. Non sei se alguén se acordará del, pero era un home moi cariñoso que lle tiña moito cariño. Era tan eclesiástica a familia da miña nai que mesmo a miña avoa tiña un primo carnal que fora arzobispo en Santiago de Cuba, un home que se puxo do lado da revolución unha vez que Fidel Castro se fixo co poder, porque o avalou para frente ás autoridades militares e as autoridades civiles para que non o mataran despois de que fixo o asalto de Moncada. Este obispo tuvo moita importancia na vida familiar nosa porque visitaba con frecuencia a nosa casa, intentou levar a Carlos, quixo levar para o seminario de Santiago de Cuba, ca gran alegría da miña nai, que era moi religiosa, lóxicamente, ca trayectoria familiar que tiña, pero con gran disgusto do meu pai, que era un home republicán, liberal, e máis ben descreído. Carlos, a súa infancia pasouna fundamentalmente en Xinzo, en Lamas, en Sabucedo e en Beiro. En Xinzo, pois, facía a vida que fan os nenos normalmente, ir ao colexio, estudiar, ir ao cine, xogar na rúa, pero era unha infancia controlada, vigilada, porque as vilas, sobre todo as vilas por onde pasan as carreteiras nacionales, como era 525 que pasaba por Xinzo, que pasa, pois había un tránsito non moi intenso, pero sí peligroso para os partidos de fútbol que xogábamos ali na rúa. Logo, en Lamas, vivían os nosos avós paternos. O noso avó paterno, Herminio, foi un home que estuvo emigrado en Cuba,
que contaba unhas historias fabulosas da súa estancia na illa caribeña. Contaba as historias que a Carlos lle entusiasmaba moito, porque Carlos era moi escoitador, era moito de escoitar, de estar presente sempre ali onde había xente maior que estaba falando. A él encantáballe participar das conversas, preguntar e escoitar. A nosa avoa tamén era unha muller que contaba unhas historias distintas ás que contaba o noso avó Herminio. O noso avó, as historias que contaba eran moi fidedignas, sin ninguna relación ca fantasía, mentres que a nosa avoa contaba unhas historias moi fantasiosas, a Santa Compaña, as ánimas, as aparicións, as sinais con respecto a cando unha persona iba a morrer. Ela coñecía todas as señais que daban os cans, como sopraba o vento, o sea que eran dúas formas de narrar completamente distintas que Carlos logo se aproveitaría delas para facer as súas propias narracións. En Sabucedo vivía un tío noso, médico, e era unha zona en que había moitos maquis, a xente que fuxira da guerra despois da implantación da ditadura, e que se botaron ao monte. Na casa do noso tío Benito, pois contábanse moitas historias relacionadas cos maquis. E a Carlos encantaba tamén ese tipo de historias. Tuvo algunha vivencia importante nese sentido, como cando queimaron a casa de un amigo do pai dun amigo del que chamábase Epifanio, que pensando a Guardia Civil que estaban agochados ali os maquis, pois queimaron a casa, xuntouse ali todo o pobo para ver aquel desastre. Carlos estuvo presente e foi unha cousa que o deixou marcado. Esa vivencia e esas historias que contaba o meu tío sobre os maquis lle serviron a Carlos para escribir parte da súa novela O Sol do Verán. Logo, outro sitio onde íbamos con moita frecuencia era Aveiro, que é unha parroquia que está a 7 km de Ourense, onde vivía un tío noso tamén crego, un irmão da miña nai. Íbamos pasar o mes de agosto ali. Era un contacto ca natureza que nos encantaba, tanto a miña irmá como a Carlos como a min. Carlos, como sempre, cando había historias que contaban os cregos que viñan a facerlle visitas ao noso tío, Carlos encantáballe escoitar. Logo servironlle para escribir moitas cousas na marxen. Hai unha historia que lle encantaba, que era, había un republicán que se chamaba Señor Tabau, chamábanlle, e era anticlerical, facíalle a vida imposible ao meu tío. O tiña crucificadísimo. Entonces, cando ganou a guerra, cando se implantou a ditadura, os amigos dixeronlle: mira, Tabau, agora tes que te pôr a ben co cura, porque senón vas a ter problemas. Cando sexa o precepto, tes que confesar e tes que ir a comulgar. E logo, cando vexas a alguén que ven ao pobo e levanta a mão e diga arriba España, tú levanta a mão e diga arriba España. Entonces, cando foi o precepto, efectivamente, foise a confesar co meu tío. No momento en que lle puxe así a mão para dicirle ego te absolvo, levantou a mão e dixo arriba España, don José. Pois estas historias son as que lle gustaban a Carlos, que logo despois reproducía na marxen ou en algún conto que escribiu. Logo pasou polo seminario, non podía ser de outro xeito, con unha familia tan clerical, tiña que ir alguén ou eu, tiña que ir ao seminario. Eu libreime porque tiña 5 anos menos que el e tocoulle a Carlos. Tocoulle a Carlos no seminario. El ten luces e sombras. Ten as luces de que dixo que recibiu unha moi boa formación no seminario, sobre todo en literatura greco-latina, en humanidades, pero tiña a sombra de que era unha disciplina moi dura para poder levar a cabo, e logo que non se podía falar en galego. Cada vez que o cazaban a cualquier neno falando en galego, sobre todo a parte que eran nenos que viñan do medio rural, había que escribir 1000 veces: no hablaré gallego.
Carlos dice que chegou a deber 10.000, non hablaré en gallego, que nunca pagou. Logo, ao rematar o seminario, como non convalidaban os estudios do seminario cos estudios do bacharelato, acabou en Xinzo o bacharelato durante 2 anos, sendo 2 anos maior cos seus compañeiros, lógicamente, porque como non lle convalidaran, tuvo que perder ese tempo. Foi a facer o preuniversitario, que se chamaba, que hoxe o selectivo, creo que é. O preuniversitario foi no facer Ourense, e en Ourense conoceu a don Vicente Risco, que foi unha persona que tuvo moita influencia na súa experiencia vital e na súa obra literaria tamén. Estando no instituto, convocouse un concurso de narracións que se titulaba Cuentos de Navidad, e el presentouse, ganouno. Unha vez que o ganou, pois o premio eran unhas pesetas que servironlle para comprar libros, e conocer ao presidente do tribunal, que era don Vicente Risco. Entonces foi ao Hotel Parque, que é onde tiña a tertulia don Vicente Risco, e ali conoceuno, estuvo esperando a que viñese o Gando, que era o profesor de literatura de Carlos, que foi o que iba a introducir con Risco. Estuvo esperando ali sentado nunha silliña, e cando chegou o Gando dixo: o que ganou o premio é un señor ben informal, porque quedou estar aquí ás 3 e ainda non chegou. Dice: non é aquel que está ali. Dice: pero si é un neno. Quedou todo sorprendido don Vicente de o pequeno que era Carlos, para haber ganado un premio da categoría daquela. Logo marchou para Santiago, e en Santiago coñeceu a outra persona que foi fundamental na súa vida, que foi don Ramón Piñeiro. Coñeceu a Arcadio López Casanova, un poeta que é moi amigo del, e a García Bodaño, tamén un poeta moi amigo de Carlos. Ali tuvo a súa participación política, inda que el non militou en ningún partido político, excepto unha temporada que militou nunha organización que se chamaba Federación Felipe, Federación de Fuerzas de Liberación Popular, unha cousa terrible. Participou tamén nun concierto que deu Raimon, o cantante catalán, que organizou ele e García Bodaño, e detuvérono na presentación do profesor, do filósofo José Luis Aranguren. Detuvo no Tribunal de Orden Público unha temporada, hasta que, por mediación do arzobispo de Santiago, como se chamaba, Quiroga Palacios, pois tuveron que sobreser o xuicio, e librouse de ir á cadea. Logo, outro espacio que tuvo importancia para el foi Vigo, en donde traballou, conoceu a todo o grupo Galaxia, Xaimilla, Dónega, toda esta xente que proviña do galeguismo e que fixeron unha resistencia cultural a través da Editorial Galaxia, da que ele foi director posteriormente. Logo, outro espacio, e agora toca aos de Viana, foi que o marcou tamén cas súas luces e cas súas sombras, foi en Viana do Bolo. O seu primeiro destino como profesor contratado no Instituto Libre Adaptado de Viana do Bolo, pois foi no ano 1969 ou 70. Ali actuou como secretario e tuvo un problema serio co alcalde en aquel momento, que non consentiu que Carlos tomase a iniciativa de deixar algúns alumnos que non tiñan os pais medios para pagar o que tiñan que recaudar no Concello para poder asistir ás clases, admitinos igual. O alcalde colleu un cabreo realmente importante por contradicir unha orden que le había dado, empezou unha persecución
que o conseguiron botar de Viana do Bolo, conseguiron botar de Galicia e tuvo que marcharse para Bilbao. O outro día estuve nun acto moi emotivo e moi cariñoso en Viana do Bolo para rectificar de alguna forma aquel acto, un acto de desagravio daquela expulsión de Viana de Carlos. Estaba recordando aquí con Emilia, que era a filla, ou é a filla, dos donos do hotel en donde nos aloxábamos Carlos e eu cando visitaba, que foi un acto moi emotivo e que me deixou realmente impresionado. Logo, outro espacio importante para Carlos foi Suecia. El conoceu a súa muller facendo un viaxe de Bilbao a Santiago. Coincidiron no tren. El viu unha rapaza fermosa, sueca, loira, bueno, empezaron a falar e díxolle que a donde iba, e díxolle que iba a Coruña a coller un barco porque ele era radiotelegrafista para marcharse para Suecia. E Carlos dixo que non podía pasar por Santiago sin conocer Santiago, e convenceuna. Entón ela díxolle, bajamos en Santiago, pero tienes que prometerme que voy a estar en La Coruña para coger el barco. E Carlos prometeullo. Foron en taxi de Santiago a Coruña, chegaron a tempo para coller o barco, pero ela dixo que se quedaba, que non foi un flechazo terrible. Isto foi no mes de setembro, a principios e a finales do mes de outono casaron. Nadie daba un peso por aquel matrimonio. Os meus pais tiveron realmente un disgusto grande. Os pais dela pensaban que en España todos éramos gitanos, que bailábamos e tal. E dices, van a ter un gitano para casa. E os meus pais, pois, para unha sueca, unha persona liberal, o que se dicía das suecas en aquel momento. E, bueno, pois, tiveron 2 fillos e foron francamente felices. Pero para Carlos tuvo moita importancia o seu paso por Suecia porque era vir de un país intolerante, dunha ditadura, a conocer unha socialdemocracia en donde había todo tipo de libertades e en donde a xente podía expresarse libremente sin ningún tipo de problema. Entón, eu deuse conta de que un país como ese era o país que quería ter el en Galicia. Bueno, Carlos foi un home moi poliédrico, deso falarás tú un pouco, non, Manuel? Dedicouse a moitas cousas con un obxectivo, que o obxectivo era Galicia, a cultura galega e o idioma galego. Foi un dinamizador cultural, foi un embaixador de todos aqueles países polos que ele frecuentaba ir. Algún compañeiro pasounos un detalle precioso que el moito lle divertía tamén. Antes de chegar a París, uns 20 km antes de entrar en París, tiñamos que comer, paramos nun restaurante á beira da autopista e como nos gustaba moito queixo os dous, pois pedimos queixo e trouxeronos unha esteriña así con 13 ou 14 trociños de queixo pequeniños e empezamos a comelos. E dicíame, proba este, mira que rico está. E dicía, pois este tamén está moi rico, proba este, e acabamos con todos. Entón chegou o camareiro e dice, non van a tomar queso, verdad? E dixemos, non, estaban todos moi ricos. Dice, como que se han comido ustedes la muestra, el muestrario. Acabamos de con muestrario. Carlos tocou moitas teclas relacionadas coa cultura galega, co país, sempre con o obxectivo de facer país. Ahora, comentaba os seus fillos ahora co motivo da celebración do Día das Letras Galegas, que nos chamaron de moitos sitios para asistir a actos para celebrar o Día das Letras, e dicían os fillos, podemos disculparnos en cualquier sitio, en cualquier asociación, tal, pero non nos podemos disculpar nos colexios, nos centros de ensino. E non nos podíamos disculpar porque Carlos podía costarlle moito asistir a cualquier centro de ensino a dar unha charla, a dar unha conferencia, podía estar facendo o que estuvera facendo, pero cumplía sempre nos centros de ensino asistindo, inda que lle costase o que lle costase.
porque el tiña a teoría, e é unha teoría fácil de entender, de que o futuro do noso país, o futuro da nosa lingua e o futuro da nosa cultura está nos nenos, nos centros de ensino, temos que prestar toda a atención posible porque o país faise con eles a partir de que empecen a madurar, temos que axudar a esa maduración entre todos. Non sei se foi un rollo, pero estou un pouco engripado, non vou a parar xa. Logo despois, se queren saber cousas de Carlos, eu contesto yo que me queiran preguntar. Moitas gracias. Señor alcalde Gerardo, concejal de Cultura Emilia, querido Javier, Aurora, Vicente, queridos amigos. É un honor para min estar na biblioteca de Verín, fundamentalmente porque é difícil ver unha biblioteca pública non con máis, sino con tanta actividade como a biblioteca de Verín, e é mérito de todos ustedes. E logo vir a biblioteca de Verín a falar de Carlos Casares ao lado de o Dr. Javier, pois o placer e o honor multiplícase por moitos. Eu conocín a Carlos Casares pois desde neno prácticamente. Javier era un meniño cando Carlos e eu éramos rapaces. Recórdome daquelas tardes de agosto que baixaba desde Loureses a Xinzo en bicicleta por o camiño das cabras. Non había carretera, non había luz siquera. Bueno, a luz a chegar a Loureses, pero polo camiño non había. E a bicicleta falláballe o faro cando eu voltaba de Xinzo a Loureses e iba ás oscuras ca bicicleta por a man, entre outras cousas, porque eu non era capaz de subir en bicicleta a costa que había desde Ribeira hasta Loureses, que lle chaman a Castelá. Por tanto, pasei moitísimas tardes dos veraus con Carlos Casares, que nós lle chamábamos Mouriño. Sempre lle chamábamos, no seminario chamábamos Mouriño, e eu sempre lle chamei Mouriño. Cando me refería a él, cando lle telefoneaba, chamáballe sempre Mouriño. Cando eu ia a ver que era un neno, tamén lle chamaba, eu iba a ver a Mouriño, non iba a ver a Carlos Casares. El sempre me chamou Manolo. Normalmente a xente conóceme por Mandianes. Carlos Casares Mouriño sempre me chamou a min Manolo. Cando eu fun ver xa, cando éramos os dous maiores, a Vigo, que era o director de Galaxia, que foi moito tempo, logo presidente da Academia, sempre me chamou Manolo. E presentoume, sempre me presentaba, nin como antropólogo, sempre como o meu amigo Manolo, amigo da infancia, porque fomos nenos. Para min Carlos Casares sempre foi o amigo da infancia, esas amistades que non teñen nada que ocultar nunca, nin siquiera o poden ocultar, porque de neno vese todo e fálase todo. Logo vin a nosa infancia, a del e a miña, retratada nun dos grandes libros de Casares que se chama Xoguetes para un tempo prohibido. Cando eu leí aquel libro, a verdade que me encantou como estaba escrito, pero moitas cousas das que contou non me chamaban a atención, porque xa sabíamos vivido os dous xuntos fundamentalmente no seminario, e logo das que habíamos falado, porque cando pasábamos as tardes do verán xuntos, evidentemente falábamos. E de que falábamos? Pois eu contáballe historias que eu ouvía aos vellos ao lado do lume da lareira en Loureses, e el contábame historias de Xinzo, aínda que éramos seminaristas, e moitas cousas nos estaba prohibidas. Pois contábame cousas das rapazas de Xinzo, e eu cando iba a Xinzo estaba encantado ver aquelas rapazas que eran da vila, ao lado das nenas de Loureses, que
entre outras cousas, eran compañeiras da infancia, pero andaban vestidas como campesiñas. E eu vía en Xinzo as nenas vestidas pois como as nenas dunha vila. Falábamos dos profesores do seminario, daqueles que nos caían ben, dos que nos caían mal. Dos que nos caían mal falábamos menos dos que nos caían ben, porque, entre outras cousas, no seminario prohibíasenos tajantemente a crítica. Tamén se nos prohibía a imaginación, porque a imaginación é unha tola que bótase a pacer por onde quere e onde lle dá gana. E iso é fatal. Para unha educación, como nos decía o doutor Javier, que era moi estrita, con moitos límites, imaginar era unha catástrofe. Imagínense vostedes se Carlos houbera seguido aqueles lindeiros dunha educación sin imaginación, non houbéramos tido pois libros, por exemplo, como Os mortos daquel verán. Un verán ao sol, Deus sentado nun sillón azul. A cantidad de obras que escribiu Carlos Casares. E nas obras de Carlos Casares eu seguín vendo o mundo que nos labramos de pequenos. Por exemplo, Os mortos daquel verán, que de Sabucedo, aqueles maquis que iban, viñan, as relacións que había muitos. Eu de pequeno tuve a ocasión de conocer, sin saber a quen conocía, a maquis, porque viñan a nosa casa. Todo iso logo revivino literariamente, concretamente neste libro, O sol daquel verán, que Javier nos lo explicou estupendamente cando nos falou de Un verán ao sol. Este mundo de Carlos Casares, que era o de cualquier neno de Xinzo, de Sabucedo, de Lamas, e o que sería un neno do Val de Monterrei e de Verín, ou de Viana do Bolo, porque as diferencias que hai hoxe, a pesar da globalización, hoxe hai máis diferencias entre os povos que entonces. Entonces non había grandes diferencias no mundo rural, fundamentalmente, porque a xente non saía e o mundo de lonxe non nos chegaba a casa nin por a tele, nin pola radio. O mundo noso era o que nos contaba, o que nos transmitían pola tradición oral. E aquí creo que hai que insistir, porque foi a fonte fundamental de Carlos Casares, a tradición oral, o que os técnicos le chaman a oralidade, que a oralidade non é máis que o que ouvimos na lareira, o que ouvimos na taberna, o que ouvimos hoxe nos bares. Hoxe nos bares ouvimos as series de televisión contadas por a xente tal como as vive, que non é exactamente como se ve na televisión. O mundo de Carlos é este mundo da tradición oral, coas súas características dentro de cada unha das casas, porque o que ouviu Carlos Casares na casa dos seus tíos curas, dos seus pais que eran maestros, non son as que ouvín eu, que era estritamente a tradición oral de Loureses, de unha aldea, de unha parroquia. A de Carlos Casares era unha tradición oral, pero xa moito máis, digamos, global e universal, porque había xente de lonxe que viña a casa, e Carlos ouvía todo isto. A maioría dos libros de Carlos Casares están feitos a raíz da tradición oral, pero entonces é un conto de lareira de ninguna maneira. Carlos Casares tuvo a habilidade e a sabiduría de, con esta sabiduría tan local, como pode ser a de Lamas, Sabucedo, de Monterrei, de Xinzo, de Loureses, darlle
ou envolvela en valores universales, de tal maneira que os mortos daquel verán, xoguetes para un tempo prohibido, Deus sentado nun sillón azul, pódela ler en Suecia, en Rusia, en Colombia, en Barcelona, en Madrid, en Bilbao, en Verín, en Monterrey e en Xinzo. Eso é a sabiduría dos grandes escritores, que con cousas concretísimas eles convírtena nun obxecto universal. E isto leva consigo algo que eu dicía nunha entrevista que me fixeron o Día das Letras que se cebou en Xinzo, que Carlos Casares Mouriño colocou a través da literatura o nome de Xinzo no mundo. Xinzo, hasta entonces, aínda hoxe, Verín está ao longo de toda a autovía. Xinzo só está na saída que ten vindo de Orense. Señor alcalde, a ver se nos botan a maior de Xinzo e nos colocan tamén nalgún sitio. Mal vamos. O que non está hoxe na autovía non existe. Non existe. E Xinzo malamente existe. Pero Xinzo está na literatura universal gracias á pluma de Carlos Casares. Ademais de todo isto, evidentemente, Carlos foi un home de compromiso social. Conxugou dúas cousas que é moi difícil fazer. A reflexión intelectual, o pensamento e o activismo político. E antes do activismo político, o activismo entre estudiantes, o que lle chamamos é un activista. Os activistas ecologistas, os activistas culturais, aquel que se move para difundir ideas ou defender unha causa. Carlos, sin militar en partido político, tuvo compromiso político para tratar de lle dar unha dimensión práctica, objetual, objetiva, ás súas ideas. Cando nós éramos nenos, pois, non falábamos de política, evidentemente. Entre outras cosas, porque non se podía falar de política. Lémbrome que a veces viña a súa irmán Merche, nos estábamos falando ali na sala, ao lado dos libros que tiña Carlos, estábamos falando, entonces dicíame, Carlos, bueno, cambiar de conversación. Evidentemente, nesa época, normalmente, os nenos falan dunha cousa e as nenas doutra. E guárdase un secreto fundamental, como cando se escribe un diario. E eu lembrome que nunha época inventei, non o esperanto, inventei un lenguaje especial para poder escribir no diario o que a min me petaba. Porque imagínate tú, sendo seminarista, e escribo cousas pouco apropiadas, collen o diario a miñas irmás, que escándalo. Chégalle ao superior do seminario expulsión segura. Bueno, pois, cando éramos nenos, Carlos tiña estas cousas como todos os nenos. Como todos os nenos. Xa sendo maiores, habendo pasado a etapa infantil, a etapa do seminario, collemos camiños moi distintos. Eu fun a Colombia, marcheime a Francia, pero cando eu voltaba, sempre falaba con Carlos e recordáballe sempre, porque me decía él, saliches moi viaxeira, dicía, ti, en gran medida, a miña afición tanto aos viaxes, pero fundamentalmente a lectura, eu debo ya a Carlos Casares. Porque continuando sendo eu seminarista e el xa fora do seminario, moitas veces, na súa biblioteca en Xinzo, mostroume libros de teoloxía dos que a mí no seminario nunca me habían falado. Lémbrome concretamente un teólogo
celebérrimo no mundo da teoloxía, que foi Karl Rahner, o teólogo alemán. Eu débolle a Carlos Casares haber leído a Karl Rahner precisamente polas charlas que tivemos en Xiz. E logo, eu tuven de profesor a Karl Rahner en Estrasburgo, imagínense que voltas da mundo, non? Vin, conteillo a Carlos, lembrome, en Vigo, no despacho, cando ele era director de Galaxia, e quedouse así, dice, ti veches a Karl Rahner de profesor? Dice, que sorte. Dice, só por eso hubiera valido a pena ser cura. É dicir que a miña relación con Carlos, máis que co escritor Carlos Casares, foi a relación con un amigo, como espero, como hasta ahora ten sido, e espero que siga sendo, a relación con todos vostedes. Moitas gracias. Se queres saber algo concreto que eu lle poda contar como irmão ou que Manuel lle poda contar como amigo, é cuestión de